Moi boa tarde, benvidos a este día homenaxe a nosas letras, a nosa cultura, o Día das Letras Galegas 2024. Este ano homenaxéase a Luísa Villalta, unha muller nacida na Coruña o 15 de xullo de 1957. Foi unha escritora, docente e violinista galega. Unha intelectual poliédrica que traballou en distintos campos, e en todos moi ben: poesía, teatro, narrativa, ensaio, música e colaboradora habitual en xornais e revistas. Foi unha muller feminista, ecoloxista e amante da nosa lingua, comprometida cos movementos culturais e sociais, como a Festa da Palabra Silenciada, a Burla Negra, e formou parte da Mesa pola Normalización Lingüística e da Asociación de Escritoras e Escritores en Lingua Galega. Co homenaxe a Luísa Villalta xa son 61 edicións sendo mulleres homenaxeadas. A continuación, estou moi ben acompañada do grupo de pandereteiras do Sobreiro, o que lle dou a palabra para que presenten a súa actuación. Moitas grazas. Continuamos cuando se puede. Bueno, pois agora vamos a seguir con unha peza que se chama A Xiranda, que é un xogo que se fai entre a raya entre Portugal e as Neves. A xiranda, xirandiña, a xiranda, xiranda, a xiranda, xirandiña, a xiranda, xiranda, o xiranda, xirandina, imos todos xiranda.
cirandar, por cirandar, cirandiña, imos todos cirandar, imos dar a media volta, imos dar a outra media, pasa adiante, trocar, ese par non é o meu, ese par está trocado, ese par non é o meu, ese par está trocado, o meu vestía de azul, ese trata de encarnado, o meu vestía de azul, ese trata de encarnado, a ciranda, cirandiña, a ciranda, ciranda, a ciranda, cirandiña, a ciranda, ciranda, por ciranda, cirandiña, imos todos cirandar, por ciranda, cirandiña, imos todos cirandar, imos dar a media volta, imos dar a outra media, pasa adiante, trocar, ese par non é o meu, ese par está trocado, ese par non é o meu, ese par está trocado, o meu vestía de azul, ese trata de encarnado, o meu vestía de azul, ese trata de encarnado, a ciranda, cirandiña, a ciranda, ciranda, a ciranda, cirandiña, a ciranda, ciranda. Ahora vamos tocar unha música de Corcubión, provincia da Coruña. A recolleu Alan Lomas no ano 1952. E lle imos dedicar unha compañeira que é nativa de Corcubión. Gracias, Claudia. La figura de un barco, pueblo de Corcubión, la figura de un barco, porque de patrón tenemos, tu evangelista San Marcos, tu evangelista San Marcos, ayalelo, ayalala.
a preparada dos campos. Antiguamente, o tema de preparar as terras era unha cousa da comunidade, entón juntaban todos os veciños a preparar as terras. A mitad da terra sí que era fácil prepararla con instrumental e ferramenta, pero as cabeceiras había que facelas a man. Entón, bueno, botaban aí unha pequena trifulca os da cabeceira do fondo e os da cabeceira do bar a ver quen remataba primeiro. Entón, o rematar, para celebrarlo, pois tocaban esta peciña que é unha aña. Así que, bueno, aí vos vai a aña de Queimadelos, da zona de Mondariz, que esperamos que o disfrutedes. Mes de mayo, mes de mayo, Mes de mayo de alegría, cantan os páxaros todos o día unha regalía. o cantar do mes de mayo, É un cantar moi baixiño, cantábano en Boreiro, resoa en Vilariño. canta cuco, Na rabisa do arado, temos de besar las vegas que saben o mes de maio. celebrando o Día da Lingua Galega, son dúas pezas de unha de orixe portugués, galego e portugués a mesma coisa é. Entón, a primeira é O Lourindiña, que se trata de unha canción de despedida de o ser querido que marcha cara a guerra, que por desgracia tan de actualidade nos nosos días. E a segunda é O Verdegallo, tradicional galego-portuguesa e tamén de Extremadura.
botades as palmas e póngolo nervioso. Vamos a ver. Pues agora imos botar un exoto de Lugo. Parece que están hablando y no... La montaña de Lugo. última peciña. Imos botar a última peciña. Graciñas ao Concello de Gondomar por contar con nós. É un placer compartir este día celebrando, pois, facendo o mellor que podemos, que é celebrar a nosa música, compartir escenario cos compañeros de Peixeiros, vai dedicada para todos vos con moito agarimo. Bueno, é unha peciña, a primeira peza que vou botar é un poema musicado de Amelia Munge, e a seguinte peza titúlese Que veño de Moer Morena. Para todos vos, o dito con moito cariño e ata a próxima. Pues el chaval hay que cortar.
As ovellas lá no prado Eran todas seu pastar. As ovellas lá no prado eran todas seu pastar. Eran todas seu pastar. No que o prado ten prada. O pasto será de todas, mais de cada paladar. O pasto será de todas, mais de cada paladar. Mais de cada paladar. No que o prado ten prada. Ovelludas e lanudas, que o prado transformou en la fofa da cor da neve, cargada luz da mañá. Ovelludas e lanudas, que o prado transformou en la fofa da cor da neve, cargada luz da mañá. veño de moer morena Hay los ruiños de arriba, que veño de morer morena, hay los ruiños de arriba. Dormir coa muñeira, ole, ole, no me cobra maquilla, que veño de morer morena. veño de moer morena Hay los ruiños de abaixo, que veño de morer morena, hay los ruiños de abaixo. Dormir coa muñeira, ole, ole, no me cobra o traballo, que veño de morer morena. veño de moer morena Ay, identificar na boa, que veño de morer morena, y identificar na boa. Que daba farina, borda, ole, ole, para semanilla toda, que veño de morer morena. veño de moer morena Burrillo mollado, que veño de morer morena, burrillo mollado. El que me muñeiro, ole, ole, que estaba enfariñado, que veño de morer morena. Que veño de morer morena, venga a noite a madrugada. Que veño de morer morena, venga a noite a madrugada. Dormir coa muñeira, ole, ole, quedou a mão arrastada, que veño de morer morena. Bueno, moitas grazas, pandereteiras do Sobreiro, podedes sair cando queirades, grazas. Pois, como brevemente dicía antes, Luisa Villalta experimentou moitas facetas ao longo da súa vida, por iso se vamos a gozar neste acto, de un pouco de lectura e un pouco de música tamén, que é o que mellor nos representa. Voulle dar paso a dous dos meus compañeiros, a concelleira Iria Lamas e o concelleiro Brais Misa, que van a ler dous pequenos fragmentos da obra de Luisa Villalta. Boa tarde a todos e a todas. Recoñézote entre os obxetos, estruturados por tamaños e formas, como unha inmensidade sen deseño, que se desliza despiadadamente, en vertente directa ata o teu corazón. O centro de min está como daqui ao mundo,
atinxe má tonalidade e fúxeme. E despois volve cos embates ás ondas. Por resistir, enchín os petos, coas palabras máis pesadas, ocas e pesadas como o fundo, onde as flores sedentas agardan un sinal, para ao fin caer de fatiga a tos pés, cando pasas arrastrando en silencio esa túa sombra de nada. Boa tarde a todas e a todos. E o medio do camiño será un verso como todos os camiños que comezan e proseguen, porque un verso non é máis que o que se quebra e continúa, que se escapa e fica e segue e articula o ritmo escuro do sentido e anda só e para e anoitece despeñándose na luz para a seguinte páxina e infinitas a seguir no río da herdanza, libro a libro, como un século a outro século. Grazas, compañeiros. Imos continuar. Agora é o turno do grupo de gaitas Cores do Sobreiro, tamén de Borreiros, que cando que irán poden subir ao escenario, colocarse. Voulle dar a palabra tamén novamente a Lorena, a presidenta do Centro Cultural de Borreiros, que será ela a encargada de presentar a actuación. Bueno, nada, vou presentar, somos o grupo de gaitas do Sobreiro, do Centro Cultural de Borreiro. Nada, imos botar unhas peciñas para amenizarnos a tarde. Nós non temos a sorte de ter como ten peitieiros, que ten un grupo de baile. Nós non temos, porque en Borreiro se sente non baila. Entonces, nada, nós tocamos. Se queredes bailar, tedes os pasillos vacíos, aí diante tamén. Vai para vos a primeira, un paso doble que se titula O Incendiario. Es una magia.
Quedou no intento. Entón decidimos botar unha xotiña, Xota de Ourense. Moiñeira de Piornet.
Ay, hijo, al menos 57 hay que cortarlo. Joder. ¿Qué hace un sol? Yo no sé qué hace un sol, pero 57 es que es... Bueno, ahora imos botar unha sutiña que se chama Micaela. Non sabemos que era Micaela, pero esta canción ten unha letra e Micaela era unha muller moi lista, Sí? Non vos la vamos a cantar, pero... Un día vos la contamos, a vida de Micaela. En ese momento, porque me voy a acabar la canción, no puedo cortar nada. Ah, bueno, sí, vale, entonces, claro, la acaba y la acaba.
Voy para allá. No, é a última. Imos votar a última, que é un paso doble. Pastoriza. Votamos todos os estilos. Non hai máis estilos que votar. A última paso doble. Xa non volvo a pedir tu baile. Pero polo menos podes dar unhas palabras. Entonces vai para vos con moito cariño e gracias ao Concello de Gondomar por convidarnos a este año. Vamos alá. El violín, pero hay que preguntarle dónde se va a colocar el violín. No va a ser muy para distinto. Porque el violín sube al final y todo, el chaval. Cuando sube, voy, pero voy para atrás, o espero aquí. Acá, Moitas gracias, cores do Sobreiro. Non hai mellor maneira de representar a nosa música e a nosa cultura cos grupos tradicionais de Gondomar, neste caso de Borreiros, e a continuación que escoitaremos os compañeiros do grupo tamén de Ecos e Agarimos de Peitieiros. Voulle dar a paso agora a Soledad García e a Leo Castro, un alumno do Conservatorio de Gondomar, que van a facer unha mestura entre música e poemas que creo que nos van a deixar abrallados. Soledad, Leo, cando queirades. Boas tardes a todas e todos. Diría que somos vos que ao fío das palabras unha gran esponsa. Esa esponsa medra o seiquí para festexar as nosas letras e a nosa lingua. Antes de nada, quero agradecer ao alcalde Paco Ferreira e a concelleira Rocío Goberna por este convite para homenaxear a nosa querida Luisa Villalta. O amor de Luisa polas letras
era tan grande como o amor que tiña pola música. Chamaba violino o seu violín, un instrumento como que toca Leo Castro Casabella, un virtuoso violinista, estudiante, como dicía a concellera, do Conservatorio de Gondomar, do que estamos moi orgullosos. Por favor, un forte aplauso. O violín é un instrumento de corda fretada, tócase con arco e ten 4 cordas que se manteñen moi tensas. E as cordas son sol, re, la, mi. A parte do violín que transporta as vibracións chamase alma. E a caixa é a que lle dá o carácter. Escoitemos a alma de Leo. García. Veño a correr, veño de pollo, espero non duplicar algunha cousa que se dixo aquí sobre Luisa Villalta. Veño do certame de poesía Illa de Couto, moi contenta, por certo. Bueno, veño de cruzar pontes, non? A ponte de Ramallosa, a ponte... Porque as pontes son máxicas, as pontes unen as xentes, pero todo aquí hai unha ponte, esa ponte que digo, a ponte de Ramallosa, unha ponte corazón que pon guapo o río Miñor na súa boda co mar.
A ponte románica de Ramallosa é un peite de 10 pugas que von pon guapo o río Miñor na súa boda co mar. Cando a marea está baixa, o río camiña 1 kilómetro vestido de prata para unirse co seu destino aos pés da ladeira. Cando a marea está alta, é o mar que se impacienta e sobe a buscalo. O resto do tempo xogan os dous no esteiro da Foz, entre as xunqueiras e os voos dos paxaros. Porque Luisa era unha muller auténtica, escribía para deter o tempo. Dicía, esa son eu, rubindo unha e outra vez as escadas, nun mundo posível, superando sempre pola idade, a teima e a vontade interna de voar. Porque eu quero voar, sí, eu quero voar, e voar nesta primavera na que nacen os garranos, as burras do monte. E nós temos un versel, sí, na Serra da Groba e na Serra do Galiñeiro, e aquí en Gondomar. E nesas serras, cada ano, nace Artai, porque todos os garranos nacen en primavera. Artai é redondo e pequeno, da cor do mel. Ai, perdoade, que vou poñer música. Sí, casi mellor. Casi mellor. Artai é redondo e pequeno, da cor do mel. Ten as crinas negras e unha mancha en forma de raio na fronte que nos cabalos se chama cordón. Artai ten un cordón de raio e ao final das patas brancas como se levase botas e con elas brinca na Serra da Groba e do Galiñeiro onde naceu. Porque Artai naceu unha noite de inverno cando caeu un raio no cortelliño e fixo un burato no que apareceu Artai. Un burato que comeceu a encherse de choiva e converterse en poza, na poza nova, da que sacaron Artai o resto dos garranos para que non afogasen. E así é como todo o mundo pensa que Artai é fillo da Amanda, porque naceu sen nai, alimentado por todas as nais da Groba, unha punca de leite cada unha, pola auga da poza onde naceu, a poza nova, e polas landras dun carballo, o seu amigo quer. Porque vivimos e compartimos unha comarca chea de riqueza, de cultura, de boas xentes, a comarca do Val de Miñor, e onde vivo eu hai unha serea chamada Calíope. Os mariñeiros coñécena, adoita acompañalos nas duras xornadas de traballo no mar. Andrá por cura do mosaico do Museo Milenario de Pansón que estaba en Nova York.
porque onde vivo eu, Monteferro un xigante que tece pontes de granito polo mar para chegar á súa amada a virse da rocha de Baiona. Porque onde vivo eu, un pequeno garrado da Serra da Groba chamado Artai é quen de percorrer toda Baiona xunto ao boi Breogán para salvar o seu amigo Quero Carballo, afogado polo ataque dunha extraña árbore frus-frus. Porque onde vivo eu son as terras de Turonio, terras cheas de lendas e xentes que brincan con elas. Hay que traer agua para aquí, pero como sale la gente, empieza a coger la cosa. Porque onde vivo eu, os ríos están cheos de esencias e esmouras que os protexen, ríos que bañan e labran as terras de Gondomar, terras cheas de petróglifos, muiños, pontes e pazos, nas que viviu moitas aventuras o conde Diego Sarmiento da Cuña. Porque onde miras ti, reverdece na nosa horta, a horta que compartimos. E voltamos a Luisa, poeta, dramaturga, filóloga, violinista, ensayista, defensora do ensino público, activista e feminista consciente, nunca abandonou a loita polo empoderamento da muller. No seu libro O Papagaio denunciou os abusos do patriarcado, a represión sexual e a violencia machista, alén dos intereses que levaron a demolición dun barrio coruñés, Papagaio, para construir chalés de luxo. Porque Luisa, en Papagaio, denuncia a crúa situación das mulleres obrigadas a prostituirse. E aquí levos a Perséfone, a deusa grega da agricultura e da fertilidade, que a pesar de encontrar desafíos, persevera na busca dunha nova primavera e o seu desafío persoal.
Rosaria de Castro, Francisca Herrera, María Mariño, María Victoria Moreno, Sela Arias, Luisa Villalta. 6 mulleres homenaxeadas polas letras. Alzo a copa polas mulleres. Alzo a copa polas guerreiras que colleitan mar, polas redeiras na seca, polos ventres que berran, cos mandís de círculos cadrados e o tacto dos primeiros nomes. Avoa, tía, mai, eu tamén muller. Durmo a cubillo de muros que se pretenden barreira. Alzo a copa polas mulleres, no agora e no sempre, porque onde mires ti, reverdece na nosa horta, a horta que compartimos. Ahora las 4. Camiñamos cara a unha nova estación. A miña escolla para vos é o verán. ¿Es ahora o no? La de ella. ¿Pero toca él también? A ver. Entonces vale, la de. Bueno, a ver. La de ella. Baja. Es que no coincide. Vamos a repetila. Espera, es que no sé si ella te pidió. A mí no me pidió nada. ¿Qué es? No, la de, entonces la de. Era la que estaba sonando. La Joder. 2, la 2. Era la que estaba sonando. Ponla, E a son- dúas. Sí, es la que estaba Esa que sonando. estaba a soar. Pues entonces, ¿por qué la mando a quitar? O verán ti, unha serea envolta en leite e na proa sumerses os abrazos do mar. Ti esos ollos pechados, esbancas o liño desta áncora sentida. As branquias levitas no hangar da corrente do océano de éter. Atinses estelas ao abur destas hélices tan xentes e impulsas orgullo do sol navegar. O verán ti, e as ondas danzas nas tuas voltas, e ese barco que segue a tua estrela, como unha fronteira que ondea a estribor, descuberta, na cuberta, onde o mar e o desvelo se atopan. O verán ti, e ti bailas coa brisa a impulsar o ronsel dos motores do amor. Acabaría. Es que no sé por qué acaba. Acabaría. Que sigamos lento, crecendo, soñando e tecendo a nosa lingua en lugares tan fermosos como Gondomar. Ahora qué pongo. Ahora. Por la de. Por la de.
rematamos aquí. Eu non quero deixar de dicir que realmente Leo é un virtuoso. Verémolo como Villalta grandes orquestas, grazas a súa familia polo convite, porque el no primeiro momento que lle dixen de participar neste certame, neste evento tan bonito, dixo que sí. O tempo de ensaio que tivemos foi, a verdade, de escasos 20 minutos. Ou seja que, parabéns. Como vedes, toca todo de cabeza. Se isto non é virtuosismo, non sei que. Quero, sí que aproveitar, porque hoxe é un día moi especial para min. É un día no que sai ao prelo o meu último traballo, Aposiopese, é unha edición limitada, é unha edición que é unha elexía ao meu pai. Meu pai ensinoume todo o que eu sei dos garranos, das abellas, e isto traballo é unha honra ao meu pai. Presentarase o luns en Nigrán, é un poemario bastante íntimo, non fala do meu pai, pero si é innovador. Estades todos convidados. Xa vos digo, se non fora por el, eu non estaría aquí a defender todas estas causas de garranos, nin aerogeneradores, nin serras do Galiñeiro, nin terras raras, nin versos e abellas para salvar o planeta. Moitas grazas. Moitas grazas, Soledad e Leo, parabéns por ese premio que acaba de acadar, que ven de recoller de Pollo, e de agradecer que viñese correndo para aquí. E de Leo xa pouco máis queda que dicir. Leo é un músico impresionante, un presentador impresionante. Leo, que para a próxima vas a ter que botarme unha man aquí, que o faz infinitamente mellor que a min. Parabéns aos dous, moitas grazas. Imos continuar agora co grupo de gaitas e de baile Ecos e Agarimos de Peitieiros. Cando queiran poden facer uso do escenario. En canto se coloquen, Xurxo, cedo a palabra para que fixesas un pouco o representante de todos eles. Bueno, pois o primeiro é darlle os parabéns a todos os que pasaron aquí por riba do escenario, que foi un placer escoitalos e compartir escenario con eles. Agradecer tamén, sobre todo, o Concello por esta aposta polos grupos do Concello, por darlle... Moitas veces non temos a oportunidade de visibilizar o noso traballo, entón penso que é un acto importante para a cultura, sobre todo, pero nos sentímonos super orgullosos de que contaran con nós e poder mostrar o traballo que facemos pois durante todo o ano en eventos como este que quedan ben fermosos. Entón, nada, eu vou presentar a primeira peza que vamos interpretar. É unha desas pezas que os galegos tiñan a habilidade de galeguizar, porque non é galega. O que pasa que sempre tivemos ese don de facer as cousas nosas. Esta é unha peza que aquí se coñece como o Señor Doctor, que realmente é o Señor Colón, unhas letras un pouco picantes. E nos vamos a empezar por esta peciña instrumental, e despois xa lle vou deixar a palabra ao noso profe de
de baile que vai presentar os bailes que vamos a bailar. Moitísimas gracias. Imos botar primeiro un baile... Bueno, hoxe estamos menos da mitad do grupo, pero tamén está ben porque así collemos perfectamente no escenario. Imos botarvos un baile que ven do Caurel, que é unha moliñeira de Seceda, con música de Juanito do Carballal, outro veciño dun pouco do lado. Despois botaremos unha jota que o baile está aprendido no lugar de Zobra, no concello de Lalín, e a melodía é unha melodía conocidísima que cando se ainda por tela é o nome original, pero chamalle todo o mundo, coñece a máis xente por Foliada de Campelo. Vai a Moliñeira de Seceda e a xota de Zobra, e despois xa veremos.
para falar, a pesar de que son xente nova e podrían facelo seguido sin problema ningún, pois para darlle así un respiro. Dicirvos que é unha mágoa porque estamos bastante pouquiños, temos a sorte de ser un grupo bastante numeroso en Peitieiros e nestes tempos nos que corren nas vilas, nos povos, é un pouco difícil ter grupos moi numerosos porque todo o mundo escápase para a cidade, para os grupos grandes, e a verdade é que estamos moi contentos en Peitieiros da acollida que ten o grupo Ecosegarimos, e aparte que levan non sei cantos anos, se eu digo, vou me equivocar, cantos anos son? 30. Un ano de pandemia sin festival. O 30, un eche de anos. Entón, para todos eles tamén quero pedirvos, aproveitar e pedirvos un aplauso enorme porque fan un esforzo martes tras martes que non é doado, e tamén os sábados de acudir aos ensaios para poder mostrarvos o que están ensinando, así que pidivos un fortísimo aplauso para todos eles. Vamos a continuar con unha desas outras pezas que nós fixemos nós, así unha desas pezas popularizou, creo que Chouteira, que se chama Valpaso, e nós fixemos a nosa versión aquí en Ecosegarimos, e despois volvemos a facer outras peciñas de baile que volverá a presentar o profe de baile. Así que vai Valpaso. Bueno, e xa para rematar a nosa intervención de baile, imos facervos unha moiñeira que ven da Fonsagrada, xa aí lindando con Asturias, e despois vamos a bailar unha xota que ven dende Lourido, no Covelo, aquí en Pontevedra. Así que casi fomos tocando un pouquiño as 4 provincias. Moitas gracias polos aplausos
a ver si isto se fai e ven máis xente máis numerosa, porque a todos nos gusta actuar tamén con público, así que moitísimas grazas por desplazarvos hasta aquí, así un día, un festivo que a todos nos gusta estar coa xente na casa, pois é un plus que viñerades a escoitar poesía, que viñerades a escoitar música, que viñerades a escoitar a esencia do que somos como povo, que o noso idioma e a nosa cultura. Así que moitísimas grazas por estar aí e vémonos en seguintes convocatorias. Aí estamos preparados.
parabéns, ecos e agarimos de Peitieiros, unha ledicia escoitarvos e sobre todo vervos bailar, que era o único que nos faltaba nesta tarde. Non vos vaiades moi lonxe, que sabedes que agora ides compartir unha peza co grupo de gaitas de Borreiros, pero como estamos chegando á recta final do acto, voulle dar paso ao noso alcalde Paco Ferreira. Bueno, moi boas tardes a todos e a todas. Bueno, como vedes, estamos aquí hoxe celebrando o Día das Letras Galegas, que levamos xa moitos anos, desde o ano 63, e a Real Academia Galega decidiu que había que homenaxear a nosa cultura inmaterial, a literatura e, sobre todo, recoñecer aos persoeiros da nosa lingua e da literatura galega, dos defensores e dos propulsores do galego, pois canto menos unha vez todos os anos. Eu espero que algún día poidamos celebrar un 17 de maio pois tendo como persoeiro a Victoriano Taibo, o noso ilustre mestre de Morgadáns, que todos os anos, ademais, temos un certamen literario aquí en este concello en honor a él. Espero que as autoridades e a propia Academia algún día recolla a luva que non estamos cansados sempre de lanzarlle, porque é merecedor de ese día como calquera dos que hasta agora tivemos. Bueno, eu primeiro agradecer, por suposto, ás pandereteiras e aos gaiteiros de Borreiros que hoxe estuveron aquí xa, e agradecer tamén, como non, ao grupo de peitieiros, que son todos ao final coñecidos e recoñecidos do mundo da música, igual que os dos Borreiros tamén. Como non, tamén agradecer a Soledad, que hoxe estuvera aquí brindándonos e ofrecéndonos ese recital literario, porque Soledad é unha persoa xa moi vinculada ao noso concello, ven de ganar moitos premios, ademais, hoxe de recoller un en Poio, forma parte do Instituto de Estudos Miñoranos, desa sección chamada PUGA, que ao final o que fai é propulsar e defender a lingua galega. Un exemplo claro tamén de emprendemento e de que o Concello de Gondomar aposta por a música é o noso Conservatorio de Música Elemental. E hoxe aquí tuvemos o honor de compartir e de escoitar a un neno que como vedes, de moi corta idade, chamado Leo, que, dende logo, se está, de alguna maneira, formando aquí en este auditorio de música, non? E formando moi ben, como vedes, é un rapaz moi talentoso, ademais de ser un neno encantador, con moito desparpajo, tiñedes que ver sempre como, ademais, se presenta os concertos do auditorio, cando hai festivais e demais, e reúne todos os requisitos, como decía Soledad, para que sexa un neno que dé que falar o día de mañán, e que ademais estou seguro que vai a levar o noso Concello do Corazón por todas partes, porque vale un montón, xunto con outros tantos que temos aquí do Conservatorio. E iso é importantísimo, porque esa é a riqueza máis grande que pode ter un concello. Outra das riquezas máis grandes que pode ter un concello, por lo tanto, hai que potenciar, sin lugar a dúbida, e a cultura musical e tradicional que temos no noso territorio. E, desde logo, a nosa aposta é firme, concelleira, que quero me agradecerche, ademais, se vaya por diante, o magnífico certamen de hoxe, a presentación, a posta en escena, e, sobre todo, o compromiso firme que tes, ademais, cos grupos locais e tradicionais, porque queremos apostar por eles e estar sempre ao seu carón, porque Gondomar o merece. E o Gondomar, desde logo, é un referente cultural, sempre foi, e, bueno, isto é obvio, non? E vamos a seguir apostando por os grupos locais, por os grupos tradicionais, para que veñan aquí en outros certámenes, de maneira que vayan rotando e que poidan estar sempre activamente formando parte do noso tecido cultural do Concello. A modo de exemplo, lembro xa que o día 1 de xullo
en Donas en Abrullido, o noso amigo e ben querido e recoñecido músico Xurxo, o dos Terribles, o máis pequeno deles, ven a facer un ano máis este encontro arriba en Abrullido, donde eu creo que podo permitirme a licencia, Xurxo, de convidar a todos, por suposto, para que estén ali animando, porque é unha tarde preciosa, é un sitio precioso, con gaitas, con música, con chouripán, bueno, a verdade é que está moi ben, non? E temos máis exemplos, como poden ser tamén, pois eso, certamen poemario, ademais, que vai a facer Cantares do Brión, en colaboración co Concello, pois tamén en setembro, e outras tantas cousas, e como non, a aposta firme por ese festival internacional de música tradicional, que tamén, eu non quero ser reiterativo con Xurxo, pero que a verdade ven de por do escenario do Valmiñor, que o fixo ademais con grupos tradicionais de outros países e daqui, e que sufriu, pois bueno, de alguna maneira, esa interrupción inesperada e inoportuna por parte de quen lle toca ao final asumir a responsabilidade, que son os gobernantes, e Xurxo vai para adiante, como sabes, está en marcha, económicamente vas a ter toda a axuda, e espero, non só espero, senón che pedimos e che rogamos que non deixes de facer eso, que eu sei que a verdade que estás un pouco doente, porque a verdade o trato non foi demasiado bo, pero desde aquí quero aproveitar para animarte, para pedirche e para rogarche que non nos deixes sin oportunidade de disfrutar do teu bo facer e, sobre todo, dese encontro internacional de música que organizas. Así que queremos que sigas adiante, queremos que ademais o fagas sí ou sí, e sabes que podes contar con todos nós. Bueno, para rematar xa, pois decir que, bueno, Luisa Villalta, pois unha poemaria, unha persoa ilustre das letras, das verbas, da literatura, que hoxe aquí estamos homenaxeando en todo Galicia, que é o menos que temos que facer por os nosos, e que, dende logo, desde aquí, pois todos parabéns, e agradecerlle o que fixo por a cultura, por o idioma, e desgrazadamente, pois é verdade que non tuvo unha longa vida como nos gustaría ter esta filóloga, esta violinista, que por algo estuvemos aquí, ademais, un gran violinista para recoñecela, unha persoa que tocou a Orquesta de Santiago de Compostela, pero que, desgrazadamente, unha persoa que o 6 de marzo de 2004, hai 20 anos, pois falece, non? Dunha meninxitis, con 46 anos de vida. Que injusto e que injusta é a vida, porque era unha persoa chamada a facer tantas e tantas cousas, e a verdade é que quedara así tanto por facer, e bueno, pero deixou grandes pegadas e deixou traballos como para que sexan valorados e recoñecidos e meritorios desta homenaxe. Sin máis, o que decía antes a concelleira, para rematar, darvos as grazas a todos e a todas, que nadie me queda atrás, grazas de corazón por facer un día especial o día de hoxe, grazas por participar en este Día das Letras Galegas aquí do auditorio, grazas por a confianza dada, e para rematar decía, vamos ou vades a subir todo o escenario, vaise a tocar a marcha do antigo reino de Galiza, e despois, xa como colofón, Xurxo, o dos Terribles, que a min van a pensar que teño predilección por ti, pero é verdade, Xurxo, é unha gran persoa, é un gran amigo, é un gran músico, e é verdad que se tuviéramos que pôr un embaixador en Gondomar para que nos representase por aí, eu creo que sería un dos primeiros nominados por a miña parte, para que así fose, porque reúne todos os requisitos, entre outras cousas, ese gran corazón, ese gran talento que ten. El vai a ser o encargado de tocar ese himno de Galiza,
para rematar hoxe este día tan grande, tan importante que é a cultura galega, o noso idioma e, desde logo, a riqueza máis grande que temos en este país é que non podemos de ningún xeito deixar que isto vai a menos. Si algo temos en Galiza é música, é tradición, é lingua, é pegada e, sobre todo, tamén retranca. Gracias, moi boas tardes. Bueno, por alusións, máis que nada, decir que eu agradezo moito as palabras que di Paco. Temos unha relación de amizade moi grande e querémonos moi ben, pero teño que decir que Gondomar, con moita diferencia, no Valmillor, é o país, é o concello que maior riqueza en cultura ten, é evidente en todos os grupos, e a pesar de que el, pois, fai hincapé en nombrarme, pois non é máis que ver o que fixeron o grupiño de borreiros, que levan, non sei se me dixeron 25 anos, non? Non sei cantos me dixeches das pandereteiras, non me acordo con quen falei. Bueno, eu sei que levan unha chea de anos con Leni, que falei con alguén outro día, que fixeron unha festiña moi chula, e temos a sorte en Gondomar de contar con moitísima, pero moitísima xente moi profesional que fai pôr en valor a nosa cultura. A pesar de que Paco antes decía no meu nome, pois eu non son máis que ninguén, ao contrario, hai moita xente que con moito silencio e pasiño moi pequeniño está facendo cousas moi grandes, como que podedes ver en Cores do Sobreiro. Sin máis, quería terminar dicindo ao Concello, animando a Rocío, que a verdade é agradecer que nos consulte como nos consultou para a programación, e díxeno hai pouco tempo. Últimamente estamos acostumados a que os actos, se non son multitudinarios, non son bons, e eu sempre digo mismo, non é a multitud da xente, senón a calidade do acto. É unha mágoa que non estuvera o tempo mellor para poder facer onde estaba planeado, que seguramente iba a haber moita máis xente, pero quero animarvos, darvos as grazas ao Concello polo labor que estades facendo, animarvos a seguir loitando e que lograstes un acto de moitísima calidade. Estou seguro de que o disfrutaron moitísimo o público que asistiu e nós así o fixamos. Así que, moitísimas grazas, vamos entrar a interpretar o himno.